Que tal? Benvidas, benvidos a unha nova edición de Cero a 100. Xa saben, este é o programa que facemos na Voz de Galicia en colaboración coa Consellería de Educación e queremos despertar vocacións en centros de secundaria. Hoxe estamos precisamente nun centro de secundaria, no IES Valadares, aquí en Vigo, e imos a chegarnos a un centro de investigación en tecnoloxías da telecomunicación que está moi preto daqui, o Centro Atlantic, e imos falar con investigadores que están realizando avances e investigan centrándose nun perfil de poboación que é moi habitual en Galicia, xente maior e incluso entornos rurais. Imos a dar xa a benvida para que nos falen destes proxectos centrados neste nicho de población os investigadores Íñigo Cuíñas e Francisco Javier González. Benvidos. Que tal? Como estades? Tomad asento, por favor. Estás? Que tal? Bueno, moitísimas gracias por vir. Dicíalle, antes de comezar a grabación a estes rapaces, que nos gusta moito traer a investigadores, de feito este ano estámoslo facendo, pero que xa teñen proxectos que están en marcha, non? Que creo que tamén para os investigadores é moi importante que xa revirta socialmente, non? Que haxe un beneficio social nas investigacións que facedes. Entón, o primeiro que vos quería preguntar un pouco, como xa dixen inicialmente, este asistente virtual, que é Celia, e Digital for Rural, que é este sistema de localización de xente maior, como naceron, non? Porque están focalizados, digamos, nunha realidade poblacional que temos, demográfica incluso, que xente maior e nun entorno que tamén é moi habitual, hai moitos núcleos rurais. Entón non sei quen quere comezar, si con Celia ou con Digital for Rural. Empezaste por Celia. Pois veña. Empezas aí. Vale. Adiante, Javier. Pues vamos a ver. Estas cosas, como estamos en la universidad, suelen surgir de proyectos de investigación. Lo que pasa es que los proyectos de investigación a veces a lo que nos llevan es a una idea creativa. Y a partir de ahí las cosas van fluyendo. En el caso de Celia, la idea era hacer un asistente, un acompañante para que hablase con las personas mayores y que estuviese totalmente orientada a lo que les interesa. Es decir, en vez de evaluarles, a la gente no le gusta que le evalúen, Celia hablaba con las personas mayores de lo que les interesaba y es como si generase una opinión interna que era una evaluación a lo mejor de su estado cognitivo, pero que la persona no percibía como una evaluación, era como una impresión que tenía el asistente. Esa fue la filosofía que seguimos. Entonces Celia lo pueden utilizar tanto personas que simplemente quieren entretenerse, como a lo mejor personas que están un poquito peor, y aparte de entretenerse, pues sus familiares o un centro en el que están pueden seguir su estado. Vale, Entonces, esa era la idea. No caso de Digital for Rural é un pouco diferente. Nos partíamos dunha convocatoria que se chamou Plan de Resiliencia e Recuperación Económica, ten que ver con, despois do COVID, poñer en marcha cousas tecnolóxicas que poidan axudar a poboación, e nos plantexamos facer un proxecto sen unha idea clara ao principio de digitalización de entornos rurais. Entón, nos o que comenzamos foi por ir a determinados entornos rurais para ver que cousas realmente facían falta, pensando que podíamos facer cousas máis relacionadas con mellorar as condicións dunha gandería extensiva ou mellorar elementos agrícolas, algo máis relacionado co desenvolvemento económico. Que pasou? Que nos atopamos en aldeas nas que a maior parte da poboación eran persoas maiores e falando con eles, pois, surdían historias. Non, aquí a xente o que fai é basicamente pasear polo entorno, polos montes que hai ao redor. E, bueno, como só somos 12 ou 15 habitantes, pois estamos todos pendentes de todos. Entón, claro, hai un ano, Manolo ás 8 da noite non estaba na casa e tivemos que sair todos a buscalo. E o topamos caído, non sei onde. Entón, decataste que a solución tecnolóxica que pode virlles ben, neste caso, a esta xente, non era tanto localizar vacas que pastan polo monte, porque eles non teñen vacas, senón localizar persoas maiores que son autónomas, que poden camiñar, que poden facer unha vida completamente libre na súa aldea na que viven sempre, que non queren marchar cos fillos ou cos netos a unha cidade porque quedan totalmente desarraigados da súa contorna, pero que precisan unha seguridade cando saen a pasear. Entón, esa foi o
o xerme de Digital for Rural, desta aplicación concreta dentro de Digital for Rural. Imos explicar despois máis detalladamente como funciona tanto Celia como asistente, como chat, Digital for Rural como sistema de localización, pero quería preguntarvos se un dos retos, digamos, do proceso investigador e de plasmar isto nunha realidade foi pensar no usuario final que iba a ter, porque, bueno, hai xente maior que está tecnolóxicamente moi adaptada ao uso de pantallas, botóns, etc., pero entendo que de cara á usabilidade, igual un dos retos foi facerllo o máis parecido ao que xa coñecía, non? No caso de Celia, por exemplo, tivestes eso en conta? Vale, bueno, lo primero que tenemos que tener en cuenta es que el viejecito no digital va a desaparecer pronto. Dentro de unos 15 años, si somos muy conservadores, ya no habrá personas mayores no digitales. Lo único que va a haber va a ser personas con distintos intereses. O sea, es evidente que nosotros tenemos distintos intereses, pero la generación de mis padres son no digitales. La generación de vuestros padres es digital. Lo único que va a variar son los intereses. Entonces, tenemos una cuestión de usabilidad, la vista, el tacto, y luego también tenemos una cuestión de básicamente qué le gusta a la gente a distintas edades y las necesidades. El principal problema que tienen las personas muy mayores es la soledad. Entonces tienes que acompañar, pero nunca vas a ser como una persona. Entonces básicamente lo que tienes que hacer es entretener, por un lado, y por otro lado favorecer la relación social para personas que están aisladas. Esa es mi opinión. E no caso de Digital for Rural afondemos un pouco, porque creo que incluso trouxeches un exemplo de como funciona, que no teu caso, digamos, non é como entablar unha conversa como pode ser por WhatsApp con Celia, sino que hai máquinas físicas. Sí, hai equipamento, hai un pequenos hardware. No noso caso, o primeiro que fixemos foi observar e falar con xente. Con xente non con técnicos, quero dicir, non fixemos un proxecto dende a óptica dun enxeñeiro, como tampouco fixeron eles, quero dicir, que centraron nas persoas usuarias para facer algo que lles vira ben. Por exemplo, aprendimos que prefiren usar tablets a móviles pola pantalla máis grande. Porque a pantalla é máis grande e porque os botóns normalmente son máis grandes cando tens que tocar algo, que normalmente non gustan moito de usar moitas aplicacións diferentes as que están afeitos a usar porque teñen medo a tocar cousas que logo deixen de funcionar ou estropear algo, que en xeral non se fían moito de cousas que lles preguntan sí ou non, porque din que se digo todo que sí, o mellor hai un timo detrás. E logo tamén, un pouco como de que decía Javier, hai ese tema das habilidades motoras. É dicir, por exemplo, nos no caso de Digital for Rural, a aplicación non é unha aplicación no móvil que faz non sei que, o que fixemos foi un sistema que instala unha estación base propia dun sistema que se chama LoRa, que dan máis cobertura que telefonía móvil, pero moita menos capacidade de datos, e cada persoa maior levaba no peto un cacharriño como isto, que pode ser parecido ao mando de abrir un garaxe, que ten, bueno, neste caso, estes son os primeiros que usamos, teñen un botón de encendido e un botón de alarma, entón, leva un GPS, cada 5 minutos está transmitindo a posición GPS a unha base de datos, e leva a posibilidade de, pois, teño un accidente, estou perdido, ou que sexa, mando unha alarma que un familiar ou un veciño, aparece a alarma no seu móvil e a localización da persoa para buscalo. Cousas que aprendimos coas primeiras probas, que isto non ia moi ben, porque mesturaban un botón co outro, os botóns son moi pequenos, e o tema do tacto, da capacidade motora, según te faz maior, pois non é a mesma. Vos mesmos tecleades moito máis rápido nun WhatsApp ou nunha mensaxe do que podemos facer nós, e desde logo moito máis do que poden facer os vosos avós. Entón cambiamos de modelo, e pasamos algo que ten un botón vermello grandote, que xa non podes encender ou apagar, simplemente se está cargado funciona, co cual olvidas do tema de o teño encendido, o teño apagado, se ten luceciña, funciona. Está claro a que botón tes que darlle se te perdes, non? Botón vermello.
digamos, un código universal de problema. Entón, cousas como estas, cambiar dun dispositivo que a verdade é como máis bonito, máis elegante, non? Ten incluso un tacto máis cómodo, hai algo como isto, pois foi mellor porque as persoas maiores sintense máis cómodas tendo un botón claro onde pulsar en caso me perdín o equilibrio ou perdín a localización, dolle o botón e saber alguén que me axude. Pois estamos falando con estes enxeñeiros en telecomunicacións de Atlantic aquí en Vigo, no IES Valadares, afondando un pouco máis nestes proxectos e sobre todo no que estaba contando con respecto a Digital for Rural Íñigo. Claro, todos temos un GPS que é o Google Maps no teléfono móvil, pero moitas das aplicacións dependen de que teñamos unha rede móvil operativa e disponible, non? Digital for Rural está, como o seu nome indica, para núcleos rurais nos que o mellor esa cobertura móvil non funciona e vos o que fixestes foi crear unha rede, digamos, independiente a dos móviles que é a que permite que iso siga funcionando, non? Eso supoño que tamén foi, non sei se un desafío, pero unha das claves que tivestes que ter presentes a hora de desenvolver o proxecto. Non foi realmente un desafío porque é un sistema estándar, quero dicir, non inventamos un localizador, aplicamos tecnoloxía existente. Hai unha tecnoloxía que se chama LoRa, que, bueno, teóricamente dá unha cobertura en torno a 20 km, pensade que a telefonía móvil normalmente a 1 km, 2 km da estación base xa non dá cobertura en entornos rurais, en entornos urbanos todavía menos. Entón, tes moito máis alcance e ademais isto te permite con unha sola estación base nunha aldea pois cubrir o radio de acción de todas as persoas que podan pasear ou camiñar pola contorna. A outra dificultade é atopar sitios onde non haxa cobertura de telefonía móvil. Porque, aínda que moitas veces en Galicia pensamos, os galegos temos a tendencia de decir que vivimos nunha sociedade atrasada, nunha comunidade tecnolóxicamente atrasada, e a realidade é que a cobertura de telefonía móvil en Galicia é mellor, ou está ao nivel das provincias máis grandes de España, máis potentes, Madrid, Barcelona, Vizcaya, é mellor que na maior parte das provincias españolas ou das comunidades españolas. Que ocorre? Que a cobertura se calcula por poboación. O sea, búscase cubrir o 90, o 99, o 99,9% da población. Pero en Galicia temos moito territorio, o sea, temos a población moi dispersa, pero tamén hai poblacións moi pequenas, aldeas moi pequenas, que teñen monte ou campo ao redor, e as compañías, como moito as compañías de telefonía, como moito dan cobertura ao núcleo da aldea, pero non aos campos do redor. Entón, nós concretamente temos a nosa proba feita en 3 aldeas diferentes, e nas 3 aldeas, no que é a zona onde vive xente, hai cobertura, nunha delas un pouco mala, desto que tens que buscar a pedra, subirte unha pedra e ali hai cobertura, pero tampouco te apartas un pouco da zona de vivendas, xa non hai. Entón, primeira atranco, atopar un sitio que non teña cobertura, porque entón, o que ti dis, todos levamos un GPS no teléfono móvil, entón simplemente é dicir, fagamos unha aplicación que colla o dato de GPS e o envíe en caso de alarma, non? Para non ter que entrenar a persoas maiores a ser quen de compartir a ubicación, que o certo é que se ti estás nervioso, estás perdido, o mellor non es quen de mandar a ubicación, non? Ben, pois simplemente ter unha aplicación que teña un botón vermello no móvil e deas e avise. Eso, se tes cobertura de móvil, non vou dicir é sinxelo, pero quero dicir, non ten unha complicación máis aló de facer unha aplicación. Neste caso era montar as estacións base en 3 aldeas diferentes, probar a comunicación, ou que toda a parte máis telemática, digamos, de transmisión de datos, de colocar os datos e tal, pero tamén facer a parte máis nosa me refiro no que nos dedicamos nós, no noso grupo de investigación de radio, de asegurar que as comunicacións radio son adecuadas. Claro, e ser independente, digamos, do teu operador móvil ou dun repetidor que pode fallar, tamén está ben, porque se che pasa algo e xusto nese momento cae a rede, ti vas poder avisar igualmente porque estás, digamos, aillado, ¿no? do sistema xeral. O outro problema é que eres independente dun operador móvil, pero dependes de que o veciño este atento. De que o veciño este atento a aí hai unha parte social tamén da rede de cobertura, non? De que se xa ata agora
os veciños estaban atentos uns dos outros por se alguén tardaba, pois agora que nestes casos normalmente sempre hai alguén da asociación de veciños, tamén hai que dicir un pouco máis xove, que di non, instalo no meu móvil ou nunha tablet todos e teño os datos, pero moitos veciños din, bueno, pois deixo a miña muller no seu móvil ou a miña ubicación porque son eu o que vai pasear, ou deixo o meu marido, o meu fillo, porque son eu a que vai pasear, non? Entón, digamos que cúbrense uns aos outros. Xa non tes o gran hermano de Telefónica ou de Vodafone dirixindo ou sendo quen de manter a comunicación ou o sistema activo. Entendo entón que na aplicación, digamos, de Digital for Rural, nun móvil ou nunha tablet, digamos que tes localizados... Sí, hai un mapa da zona, normalmente son mapas que xa facemos só do entorno da aldea, non cubre todo o mundo, é unha forma de alixerar o peso da aplicación, e vai habendo, podes seguir unha determinada persoa, só as que te dan permiso, lóxicamente, ver que trayectoria leva, e outro é que, se hai algunha alarma, aparte de marcarte a posición, salta unha alerta no móvil ou na tablet dicindo, pois, iba a decir un nome, pero non hai nomes, que cada unha dos terminais están identificados con a froita ou con un paxaro para non ter os nomes identificados, pois que o terminal, non sei, Gorrión, manda unha alerta, ou que o terminal pera, ou plátano, ou fresa. E os veciños saben que ese localizador con ese nome corresponde a tal veciño, que alguén está perdido. E volvendo a Celia, que xa Javier nos avanzou un pouquiño as liñas mestras ou a filosofía xeral deste asistente de voz, porque todos temos, pois, o que Google dixen, Alexa, non? Ti dicías que non era unha comunicación ao mellor tan pasiva como ponme tal canción ou dime o tempo, sino que Celia buscaba un pouco interesarse ou buscar os intereses da persoa maior, neste caso, que é o público obxectivo que vai destinado, e aprender un pouco sobre ela, no senso de que máis alá de o mellor facilitarche o tempo ou noticias, chegastes incluso a un punto, ou serve tamén, para detectar o mellor posibles enfermedades degenerativas ou ese tipo de cousas, non? Sí. Como se consigue... Porque, bueno, ahora tamén se fala moito de inteligencia artificial, non? ChatGPT, DeepSeek, que estamos afeitos a estos chats que lle facemos preguntas e que eu mismo, ou nos sorprendemos un pouco, pero, Dios mío, como sabe e como di estas palabras que parece que estou falando coa miña tía, non? Como se fai que esa comunicación que aprenda de nós, vamos, non sei se dicilo así. Vale. Bueno, a ver, esto es... antes hablábamos del tema de la usabilidad, ¿no? Sí. Esto es un asistente de voz. Entonces, bueno, lo mejor es echarle un vistazo. Podéis ir a la página web celiatecuida.com y ahí podéis interactuar por web, o os podéis bajar la app de Celia en la tienda de Google o en la de Apple. Lo busquéis como Celia y lo encontráis. O sea, a partir de ahí puedes hablar con Celia, puede ser un contacto de WhatsApp, un contacto más que se llama Celia, y puedes comunicarte con Celia mediante notas de voz, te habla también, o mediante texto, ¿vale? Entonces tenemos Celia Contacto WhatsApp, Celia App para Google o para Apple, y te puedes comunicar también con las apps por texto o por voz. Entonces, cuando hablas con Celia, ¿cómo se comporta Celia? Tiene una base de conocimiento de cosas que le gustan a las personas mayores. Pero también le puedes preguntar cualquier cosa, le puedes preguntar por la ciudad en la que estás, o le puedes preguntar por noticias, puedes comunicarte con Celia si no eres una persona mayor. Lo que pasa es que Celia, cuando le haces determinadas preguntas, va llevando hacia temas que les interesan más a las personas mayores. Luego tiene memoria, porque cuando vuelves a hablar con Celia, tiene que acordarse de que eras tú, de qué has estado hablando, cuáles son tus intereses. ¿Y qué más tiene Celia en este sentido? Pues puede iniciar una... Falla preguntas. Puede también, hacer preguntas, puede llevar el hilo de la conversación. ¿Qué diferencia hay con Alexa o algo por el estilo? Alexa es un detector de lo que se llama intents en inglés. Alexa no busca tener una conversación. Alexa lo que quiere es darte una respuesta a un comando.
Eso no significa que sea ni mejor ni peor, es simplemente ir a un fin distinto. ¿Qué diferencia entre Celia y ChatGPT? Con ChatGPT puedes hablar de cualquier cosa y te trata como que eres una persona digital genérica, salvo que le des mucha información de contexto, que es una cosa que se llama ingeniería de prompt, que a lo mejor habéis oído hablar de eso. Entonces, al final, cada plataforma de inteligencia artificial está orientada hacia un contexto distinto. Y también es importante tener en cuenta que, aunque parece que ya está ahí, la inteligencia artificial, en realidad todavía somos muy superiores a las inteligencias artificiales en ciertas cosas. En una conversación genérica, irrelevante, no. De hecho, también nos ha servido para ser más humildes, ¿no? Para darnos cuenta de que ciertas cosas en las que pensábamos que éramos muy superiores que las máquinas, en realidad no lo somos. Pero en otras todavía lo somos. Entendo que en Celia, non sei se falo moito de retos, no? Pero unha das cuestións prioritarias era interpretar a resposta que dá a persoa coa que está falando para ela, no, lanzar algo coherente de seguinte pregunta, ou mellor. En efecto, tiene que haber un hilo. Y además me he saltado en mi respuesta anterior una cosa por la que me preguntaste, que es la evaluación cognitiva y la evaluación de patologías. Sí. ¿Cómo se hace eso? Claro. ¿Cómo detectades que un paciente... Pues intentamos imitar a un terapeuta. Es decir, ¿cómo sabe un terapeuta que una persona está de una manera o de otra? Mediante tests. Tienes tests para saber cuál es el estado cognitivo de una persona, tienes test para saber si una persona está ansiosa, tienes test para saber si una persona está deprimida, o tienes test para saber si una persona ha tomado unas copas de más, ¿vale? Entonces, tú esos test los puedes automatizar. A ver, no todos los test los puedes automatizar, hay test que tienen que ver con pues, la marcha, o que tienen que ver con cosas físicas, ¿no? Pero hay muchas cosas que se detectan mediante el lenguaje. Entonces, el tema es cómo meter ese tipo de preguntas a lo largo de un diálogo muy largo sin que la persona se dé cuenta, sin que la persona tenga la impresión de estar siendo evaluada. Porque eso resulta molesto. Bueno, resulta nos molestos sendo novos e sendo vellos tamén. A ver, pero quero dicir, se estamos notando que non estamos facendo un examen de saúde cando realmente non o que queremos é preguntarlle polo resultado do Barça ou que tempo vai facer, por exemplo. Correcto. No, pode molestarnos. Puede resultar molesto sí. Y puede resultar aburrido. Claro. Y no queremos una cosa ni la otra. Claro, eu a Jeff Bezos de Amazon non podo preguntarlle por que lle puxo Alexa o seu asistente, pero a ti podo preguntarche por que escollestes Celia como nome. Pues mira, le pusimos Celia porque cuando tú montas un proyecto, sí. Porque Celia surgió de un proyecto, le pones el primer nombre que se te ocurre. E o mellor esa é a resposta que daría Jeff Bezos aquí. Claro, sí, y a lo mejor te parece malo de narices, pero con el tiempo te empieza a hacer gracia, porque ya es algo tuyo, y entonces ya le queda. Como cuando le pones un nombre a una mascota. E vou presumir un pouco aquí de traballar para a Voz de Galicia, porque nesto que dicíamos que a veces pode molestar máis ou menos que lle estean facendo un test, non? Para que non sexa aburrido, ou para cando pide as noticias, Celia, cando lle pides noticias, dá as mellores, non? Creo. El que ya estabas tardando en hacer esa pregunta. Claro. Una de las... Ahora van a decir, no, as mellores son as de Antena 3. No, a ver, uno de los apoyos... Nosotros hemos dicho que necesitamos una base de datos de conocimiento, ¿vale? Y cuando empezamos a hacer Celia, una de las cosas que pensamos, bueno, Celia tiene que dar noticias diarias. ¿Dónde sacamos las noticias? Los llamamos a la Voz de Galicia. Oye, que tenemos este proyecto, ¿os parece interesante? No nos peguéis, por favor. Y nos acogisteis. Y entonces la Voz de Galicia es una fuente relevante de noticias para Celia. ¿Y cómo lo hace? Pues coge las noticias, las incorpora, y cuando la persona le pregunta por algo próximo y diario, pues le sugiere una noticia de la Voz de Galicia, y no es que se la lea, le habla de ella. Pois en celiatecuida.com ou na Play Store de Android ou na tenda de Apple podemos
usar Celia, sexamos maiores ou non. Digital for Rural sí que facedes como un proceso de selección, digamos, de a onde ides, pero quería vos preguntar un pouco que feedback estades tendo deses usuarios potenciais para os que inicialmente pensastes os proxectos, que vos están dicindo, non? Ti xa me dicías que é moi importante no proceso de adaptación e de feito cambiaron os aparatos, pero entendo que está funcionando, é dicir, os maiores síntense máis seguros tendo Digital for Rural e están máis acompañados con Celia. Sen dúbida hai un elemento que é o aspecto da seguridade. Alguén que o mellor tiña un pouco de medo a sair só ou sempre buscaba pasear con alguén, pero claro, se ti vives nunha cidade grande é máis sinxelo ter algún amigo que vaya contigo, pero se vives nunha aldea de 12 persoas, o mellor xusto ese día, pois, mira que hace moi bo, quero pasear polo monte, pero non hai ninguén por ali para ir. Entón, eso, digamos que a aplicación permite sair cun pouco máis de seguridade. E, sobre todo, lles dá seguridade fronte á súa familia. É moi típico dos fillos, pues, neste caso, as 3 aldeas nas que fixemos as probas son aldeas en concellos da provincia de Ourense, e a maior parte da xente, dos fillos das persoas que viven ali, están vivindo en Ourense ou en Vigo. Quer dizer, están vivindo onde hai traballo, onde hai industria, onde hai comercio, non? Entón, claro, moita desta xente nos dicía que o meu fillo está empeñado, ou a miña filla, en que me marche para ali, con eles, ou unha residencia cerca, e claro, xa non é, vale, que está moi ben acoller o teu avó na casa, incluso é moi enriquecedor para toda a familia, tamén para os netos, pero é o caso de que ese avó está acostumado a vivir nunha aldea ao lado do monte e de golpe o metes nun piso no centro da cidade. E normalmente o maior medo que teñen é que eu quero seguir vivindo na contorna onde nacín. Ese tipo de cousas é como diciris, vale, ti queres que vaya a vivir contigo, eu non quero ir a vivir en Vigo ou en Ourense porque estou moi cómodo na aldea, pero te dou unha aplicación na que sabes onde estou. Tamén é certo que nós ao principio pensábamos, cando propusimos todo isto, dicir, ok, dende unha óptica máis urbán, ti pensas, home, isto dá pola protección de datos, isto de saber onde estou, pode ser un problema. Directamente nunha destas reunións, cada certo tempo vamos, aparte dos problemas técnicos, reunímonos cos usuarios para ver que nos van contando e tal, e unha vez lle preguntamos, pero mira, para vos, iso de que o teu fillo, a túa filla, o teu veciño saiba onde estás, non é un problema de privacidade? Bueno, moitos din, a miña idade a privacidade dá igual, non? Que privacidade vou ter? Pero outros din, non, pero que verdade, vivimos nun sitio tan pequeno que todos sabemos o que facemos. Claro. Entón, a mí me dame igual que o meu veciño saiba que estou en tal sitio no monte, prefiro que saiba onde estou, porque se non volto, é quen de localizarme. Mentras que se sabe que saín a camiñar, pero non sabe onde estou, é moi difícil localizarme. Entón, hai cousas que desde unha óptica máis urbana, o mellor nos soa un pouco de iso de que o meu veciño saiba onde estou, que lle importa, non? Desde esa óptica de persoa maior e dun entorno rural pequeno, estamos falando, eso sí, de aldeas moi pequenas, se entende de outro xeito. E a verdade é que aprendimos moito, o contacto cos usuarios é moi importante porque che dá perspectiva real, non de dicir, bueno, pois hai que localizalos deste xeito, non, hai que facer algo, unha que entendan o manexo e outra que se sintan cómodos con eles, porque se eles non percibiran que ten algunha vantaxe a ir co dispositivo localizador, pois non os harían con el. Ou directamente deixaban de cargalo, ou non sei que, dende o feito en que nós si temos un seguimento de cantos dispositivos teñen carga, que ves que a maior parte dos dispositivos, Entrelle, Toén, que foi o primeiro, pero tamén en Carzoá, unha aldea pequena en Cualedro, ou en Infesta, que é outra en Monterrey, onde estamos facendo probas, cando ves que unha porcentaxe moi alta están cargados, quere dicir que hai alguén que está pendente de que estea cargados, e que destes unha porcentaxe moi alta teñen mobilidade, aparte de telos cargados na casa, o meten no peto cando saen, quere dicir que algo lles axuda. Entón, pois, son estas, en realidade, son proxectos tecnolóxicamente pequenos, pero que teñen un impacto grande, ainda que sexen pouca xente. Quero dicir que un impacto na vida diaria destas persoas.
impacta un pouco a xente, pero ao mesmo tempo adaptado a unha realidade Claro. que é a galega, non? Que se un colle os datos do INE, pois ve que hai en Galicia 700.000 persoas maiores de 65 anos, que 100.000 delas viven soas, que esas 100.000 poden descargar Celia, por exemplo, e o mellor paliar un pouco esa soidade, non? Non sei se este tipo de proxectos tecnolóxicamente avanzados, porque o son, teñen cada vez que pensar en ir destinados a un perfil social que está cada vez máis presente e, como dicía Javier ao comezo, que cada vez tamén é máis digital, ¿no? Porque poñías, digamos, data de caducidade a esa xente maior que pode non ser digital, pero está aí. Sea como sea, lo que está claro es que no puedes banalizar a la gente. Solo tienes que dar a la gente lo que quiere, lo que necesita. No puedes tú asumir lo que necesitan. Y las personas mayores en ese sentido no son diferentes de ningún otro colectivo. Eu agradezo moito tanto a Javier como a Íñigo que estiveran hoxe aquí no IES Valadares, en Vigo, moi pretiño onde está Atlantic, onde estes enxeñeiros de telecomunicacións fan as súas investigacións e estes avances que, como viron estes alumnos de primeiro de bacharelato, xa son unha realidade, pero sempre digo que en de 0 a 100 os protagonistas tamén sodes os estudantes se lle queredes facer algunha pregunta. Claro, eu, fora de micro, cando chegaron os entrevistados, preguntáballes un pouco, bueno, que estudiastes e tal, e, por exemplo, no caso de Javier, ti fuches un dos primeiros enxeñeiros de telecomunicación que estudou aquí en Vigo. Digo, por se alguén quere ser enxeñeiro de telecomunicación, que vexa que é posible e que é posible desarrollar asistentes de voz bastante mellores que Alexa, vou dicilo, sinceramente. Porque, bueno, podedes comprobalo en celiatecuida.com, pero é así, é así. Sí, y cada vez lo veremos más. Cada vez, o sea, cosas que nosotros teníamos que hacer, que requerían saber llegar a un nivel muy bajo, cada vez van a ser más accesibles. El conocimiento va a ser muy importante, pero cada vez va a haber más herramientas para que, siendo creativos, podamos hacer cosas que hace unos años nos parecerían imposibles. Si eu coincido nesta apreciación, a creatividade vai ser básica no futuro. Sí. Para moitas cousas, pois agora, cousas que nós, cando aprendimos na carreira en telecomunicación, pois non sei, por exemplo, tiñas que aprender a programar un montón de cousas e tiñas que saber as linguaxes ata o último detalle. Primeiro había unha especie de correctores que, según ibas programando, xa iba completando ou corrixindo erratas, pero que agora ti podes a unha inteligencia artificial pedirlle directamente faime un código que faga isto. E logo, se tes coñecementos, pois podes optimizalo, pero non sei ata que punto, supoño que en poucos anos a optimización vai ser mellor a que faga a máquina. E quen di un código programado, pois di o mellor o deseño dunha placa electrónica que faga non sei que ou non sei cando, ou a programación dun chip que vai pois nun destes dispositivos. Entón, o valor humano ten que ser a creatividade e ten que ser a capacidade de comunicación cos usuarios para entender que necesitan. Unha máquina, para que entenda o que necesitan, como é o caso de Celia, que entenda o que necesitan os maiores, parte de que quen diseñou Celia quería que entendera os maiores. É dicir, programou, entrenou a Celia para que estivera especialmente sensibilizada cos temas dos maiores. Entón, por sí mesma, a resposta vai ser de cidadán digital estándar. O feito de ser capaz de adaptarse e ser capaz de atopar situacións que precisan axuda ou que precisan unha solución, ten a componente humán, penso que durante moito tempo vai ser así. E, de feito, temos que loitar para que a creatividade humana sexa sempre por riba da posible capacidade da inteligencia artificial para crear. A inteligencia artificial, polo menos ata agora, é moi boa manexando información que xa existe, manexando cousas publicadas, noticias, artigos científicos, algo moi tecnolóxico, é moi boa manexando unha linguaxe moi estruturada. As linguaxes de programación son máis estructuradas que as linguaxes que falamos. Entón, para iso é moi boa. Pode chegar a ser moi boa falando, que, de feito, moitos textos de ChatGPT ou de agora da nova China, pois é moi difícil ou imposible, ainda que alguén pensa que sí, é imposible de separar se o fixo unha inteligencia artificial ou unha persoa. Pero o que lle falta é o paso adiante, é quen de facer ou manexar, combinar información do que xa se fixo no pasado, pero non tanto de crear hacia adiante. A creación, de momento, é humana, e deberíamos formarnos para seguir sendo sempre máis creativos que
Pois vamos a eses humanos que se están formando de cara ao futuro e que serán os seguintes tecnólogos que avancen na inteligencia artificial. Vanlle pasar o compañeiro aquí o micrófono e nada, simplemente tedes que levantar a man e facedeslle a pregunta que queirades, se é que tedes algunha que facerlle a Íñigo ou a Javier. Quen quere empezar preguntando? Algunha pregunta? Sí, veña, adiante. Como te chamas? Son Sergio. Moi ben, Sergio, adiante. Pois queríamos preguntarvos, bueno, sobre todo eu, cal foi a maior dificultade que encontrastes a hora de plantear o vosso proxecto, incluso xa unha vez plantexado? Igual hai que falar de cartos, o mellor, non sei, Dos, alguno en particular? Empieza tú. Empezo eu. Bueno, a parte dos cartos non foi tan grave porque nos plantexamos pedir fondos para facer un proxecto de digitalización rural. A clave, máis que dificultade, a clave para min foi contactar con persoas en aldeas pequenas, sendo alguén de Vigo e con familia en Vigo, quero dicir que non teño personalmente, nos xente que estábamos no grupo de investigación, non tiñamos un contacto familiar ou persoal con alguén que vivira en aldeas pequenas. Aí tivemos unha axuda que é o AGADER, que é a Axencia Galega de Desenvolvemento Rural, que ten un programa que se chama Aldeas Piloto, que queren revitalizar aldeas pequenas a nivel económico, a nivel turístico, bueno, digamos, con elevar a calidade da vida das persoas en unhas determinadas aldeas pequenas, e nos puxeron en contacto con alcaldes, con presidentes de asociacións de veciños, con alguén, digamos, para empezar. O certo é que falamos con algúns dos alcaldes, non a disponibilidade foi máxima, ás veces os alcaldes dos concellos moi rurais son xente que o mellor ás veces levan moito tempo como alcaldes, traballan moito polo concello porque ao final non teñen como nun un concello como Vigo, que hai un montón de funcionarios, un montón de estructura para facer todo. En estes concellos hai unha persoa que o mesmo instala unha farola que recolle a basura ou que limpa un entorno do concello, e está un administrativo e o alcalde. Entón, fan moitas cousas. Que alguén lles ofreza algo que pode beneficiar a súa poboación e que ademais non lle custa, normalmente din, vale. Entón, esa parte non foi a máis difícil. Quizá a máis difícil foi sentarse con xente maior, o sea, conseguir que a asociación de veciños ou do alcalde, vale, pois agora, dar cos perfis de potenciais. Xúntame nunha aldea as persoas maiores, persoas de máis de 70 anos normalmente, para falar con eles, para saber que é o que fan. Porque a cousa non é, eu veño aquí cun produto que é boísimo para vos, non é vos que facedes e pensar como, coa nosa tecnoloxía, podemos axudarvos. A outra visión probablemente sexa un fracaso, porque se ti lle das a xente que non pasea polo monte, isto é para que non te perdas no monte, pois seguramente cando faz o seguimento de cantos están cargados ou cantos se moven, non se move ningún, porque realmente non teñen a necesidade. Claro. E a xente usa as cousas que necesita. E máis, según van sendo maiores. Cando és máis xove, o mellor che dan algo que ti pensas que non necesitas, pero tes a curiosidade, isto a ver como funciona, isto non sei que, o mellor se che ocurre algunha utilidade diferente a inicial, pero unha persoa maior, normalmente se resulta útil ou divertido ou usa, ese non lle importa o máis mínimo. Perden filtros, o cual pois é bo, pero claro, tamén é certo que tamén son uns máis críticos, pois claro. Isto non me sirve para nada, hecho directamente e quedan tan contentos, ¿no? Boa pregunta de Sergio, por certo. Sí. Pues sí. A ver, en nuestro caso lo más difícil fue entender a los usuarios. Tienes que ponerte en lugar de la persona. Entonces eso lo haces iniciando al principio pruebas reales con usuarios reales. Tienes que conseguir usuarios reales que te ayuden cuando el sistema todavía no es lo suficientemente bueno. ¿Cómo consigues eso? Pues tienes que buscar asociaciones de usuarios que estimulen que haya voluntarios que se lo tomen en serio. Nos ayudó bastante una asociación de Vigo que se llama AFAGA, en ese sentido. Y yo creo que el momento más satisfactorio, y luego también a base de, a mano, revisar los diálogos y ver cómo reaccionaba la gente. Yo creo que el momento más satisfactorio para nosotros en el proyecto fue cuando nos dimos cuenta que a la gente de verdad le gustaba Celia. Cuando empezamos a detectar que
que la gente quería usar Celia y empezábamos a tener cada vez más usuarios que lo buscaban como algo en sí mismo, cuando ya no era un proyecto. Eso fue lo más difícil. Moi boa pregunta, Sergio. Creo que tiñamos algunha man levantada tamén por detrás. Pasa o micro, por favor. Como te chamas? Chámame Xian. E a miña pregunta vai máis para el. Porque na digitalización rural ides vos buscar os vosos clientes. Pero no teu caso, como facedes para patrocinar isto que chegue a xente maior? Claro, como se difunde unha vez creado, ¿no? Pues mira, por ejemplo, hay varias maneras. Una manera es, por ejemplo, participar en un acto de difusión de La Voz de Galicia en el que hablas de celiatecuida.com. Mucha gente se queda con eso y ya va. Entonces, remarquemos celiatecuida.com, sí, por cierto. observamos que hay picos de registro cuando aparecemos en los medios. Otra forma es contactando con asociaciones de usuarios o entidades a las que pertenecen los usuarios. En este caso, pues hay, por ejemplo, asociaciones de exalumnos, como FEGAUS, donde hay un montón de personas mayores exuniversitarias, o fundaciones que ayudan a las personas mayores en el rural, como la Fundación Juan Cruzado. Hay canales para llegar, hasta que llega un momento en el que ya eres conocido y empieza a funcionar el boca a boca. Nosotros estamos hablando de usuarios finales que están accediendo a un contenido. Entonces, os podéis imaginar cómo es esto. Es como si tenéis vosotros una iniciativa para tener un espacio en una red social. ¿Cómo hacéis para conseguir usuarios? Pues seguramente es distinto, pero necesitáis llevar a cabo acciones para conseguir usuarios. Pues es lo mismo, pero simplemente las acciones son distintas. Celiatecuida.com, recordemos que Celia está disponible na App Store de iOS e na Play Store de Android. Algúnha pregunta máis que lle queirades trasladar aos investigadores hoxe? Sí, pasamos o micro aquí a este compañeiro. Como te chamas? Chámome Isaac. Miña pregunta é que formación é necesaria para traballos como os vosos? Bueno, no noso caso, penso que nos dous equipos, a maior parte da xente que traballa nos estamos dirixindo o proxecto, pero temos estudantes de doutoramento ou xente que está facendo o máster traballando no proxecto, contratados polo proxecto, son todos enxeñeiros de telecomunicación ou están camiño de selo, quero dicir. Sí, bueno, si quieres ir a cosas concretas dentro de lo que es nuestro campo, pues en nuestro caso posiblemente sería programación y técnicas básicas de inteligencia artificial, que es algo que se cuenta en la carrera. Sí, sí, en noso é un pouco máis temas de radio ou tamén de programación dos diferentes dispositivos, que tamén, obviamente, son parte da carreira de Enxeñería de Telecomunicación. Sí, pero no hay que tenerle ningún miedo, quiero decir. Es mucho más fácil de lo que parece. Es más cuestión de interés. Sí. Pois vamos quedarnos con esa frase final, que moitas veces é cuestión máis de interese e de querer facer as cousas para que ao final se fagan, como é o caso destes proxectos que naceron con aquí ao lado, en Atlantic, que o fixeron tecnólogos e investigadores galegos e que hoxe xa son unha realidade. Agradecemos moito que abrira desas portas de Atlantic, dese centro que investiga tecnoloxías de telecomunicación, que nos presentarades tanto a Celia como a Digital for Rural. Le vamos a darlle un aplauso a Íñigo Cuíñas e a Francisco Javier González, que estiveron connosco. Gracias, por suposto, tamén a este IES Valadares de Vigo, que nos acolleu hoxe, e o resto da xente, os que seguides de 0 a 100, este programa no que despertamos vocacións en centros de secundaria. Tranquilos, que queda curso por diante e imos a seguir percorrendo máis centros educativos en Galicia. Moitas gracias a todos. Gracias.